Encontrámonos aquí no corazón do que está chamado a ser o primeiro centro de protonterapia da sanidade pública española. Estamos no búnker, onde se vai equipar próximamente cos equipos de protonterapia. Un recinto de paramentos de formigón de grandes dimensións que se divide en tres zonas onde vai estar o equipo, digamos que produce o raio de protós, está a zona de tratamento e unha zona de acceso que é un labirinto. Agora mesmo aquí en primeiro plano estaría a sala de tratamento onde se van tratar as persoas que van a estar sometidas a este tratamento e bueno, pues en breve está previsto que entren xa a equipalo. A complexidade deste recinto está principalmente na coordinación de elementos, de persoas, de empresas e de alcanzar uns niveis de precisión que nos determina o instalador deste equipamento, bueno, que é punteiro a nivel do mundo. Requeriu a intervención de topografía permanentemente a nivel de obra. Hai un montón de tubos que funcionan como veas ou arterias que están incrustados nos elementos de formigón que sirven para levar cabos dunha punta a outra, tanto de electricidade como de telecomunicacións ou outras instalacións especiais, que fai un pouco máis laboriosa que outras construcións habituais de edificación. O resultado de todo isto pois, é este habitáculo que vemos aquí, que a través daqueles orificios se entende que hai outro espacio onde se vai situar unha máquina de grandes proporcións que vai ter que introducirse con guindastres de grandes dimensións, que é a máquina que produce ese raios de produtos, non? Bueno, pues hai dous orificios, un por onde van sair eses protós e hai outro que sirve de mirilla para poder facer o calibrado dese equipo.